Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Tan importante como saber tocar a gaita é coñecer a historia daqueles grupos que marcaron un antes e un despois na nosa música tradicional. Por iso é que neste vídeo vamos a traer un novo contido a canle no que faremos un pequeno repaso daqueles grupos que marcaron a diferencia e que a día de hoxe son motivo de culto para moitos historiadores e gaiteiros. Hoxe vamos a comenzar cos 30 de Tribes. E por que os 30? Porque, como ben sabedes, os que me seguides desde principios desta canle, o primer vídeo que fixemos donde salía eu falando era o vídeo dos 30 de Tribes. Se aínda non o vistes, podedevos pasar por aquí. Nese vídeo fixemos soar a gaita de Félix o Gaiteiro 60 anos despois do seu pasamento. O vídeo tivo tanto éxito que hasta saliu no xornal O Sil. Pero antes de comenzar a falar sobre os 30, permitídeme darlle as grazas a Ana Mari, neta do gaiteiro Félix dos 30, por o trato tan exquisito que recibimos cada vez que vamos á casa dos 30. Se estás pensando en irte de vacacións ou pasar un fin de semana distinto, recoméndoche que te vayas ata a casa dos 30 e te impregnes da súa esencia. Para máis info podes visitar a páxina web casarurarostrintas.com ou chamar ao teléfono 644 18 24 70. Deixo-vos toda a info na descripción do vídeo. Dito isto, vamos ir xa ata a Pobra de Tribes, donde nos está esperando Farro, que ademais de ser gran amigo meu, é historiador e coñece de primeira man toda a historia de Tribes, porque ademais se criou porta con porta coa casa de Félix o Gaiteiro. Así que nada, imos ata Tribes, donde Farro nos vai a dar a coñecer un pouquiño máis os 30 de Tribes. Como era o Tribes de finais do século XIX e principios do século XX? Bastante diferente a hoxe. O Tribes de fai 120, 130 anos ou 140 anos era un Tribes moito máis forte que hoxe. Tiña unha gran cantidad de población, o doble ou incluso máis do doble de hoxe. Hoxe temos en torno a 2000, pois tiña máis de 5.000 habitantes. Era un pobo referencia en cuestións culturais, sobre todo porque era un lugar de vacacións. Aquí viña moitas familias de vacacións e era un lugar onde tamén había xente con certo peso en todos os ámbitos, tanto no ámbito político como no ámbito económico, que lle diu un certo pulo e como consecuencia xurdiu unha actividade cultural, tanto podemos enmarcar os 30, que na que se diferenciou, digamos, Tribes con respecto a outros pueblos do seu tamaño nese período. Cóntame, quen son os 30? Os 30 son uns irmáns que se achegaron á música gracias a ese, precisamente, florecer cultural de Tribes de finais do século XIX, e créase unha banda de música na década dos 80 e tres irmáns deciden entrar na banda, empezan a aprender diferentes instrumentos, a flauta, a percusión e o clarinete, e a partir de aí progresan, son bons músicos, teñen talento, e xurde unha idea incitada por o propio director da banda de montar un grupo tomando como referencia os gaiteiros de Sobrado, naquele momento, ou o gaiteiro da Ventosela. Se deron conta, bueno, era a sensibilidade que tiña este director cara a música nosa, cara a música tradicional galega, era moi grande, e se deu conta que con estes rapaces podía montar un cuarteto que lle permitiría pois participar nos xogos florais e, digamos, desenvolver tamén parte da obra que ele había composto. Ele compuxo moita obra musical que despois foi tocada por os 30 e por outras agrupacións. Ben, mencionas o director da agrupación musical, da banda de música de Tribes, que foi Ricardo Curtier. Como influiu musicalmente nos 30? Bueno, Ricardo Curtier pertenece a unha saga de músicos, dende o seu avó hasta o seu pai e os irmãos foron todos músicos. Foron músicos formados en escolas catedralicias, estuveron, digamos, en varias cidades de España, estiveron en Barcelona, estiveron en Sevilla, e Ricardo Curtier acabou vivindo en Galicia e sensibilizándose, en este caso, coa música e ca cultura galega. Tivo unha ampla formación previa e como chegou a Tribes? Pois, como suele pasar moitas veces, enamorouse dunha tribesa, viña aquí de vacacións e aquí empezou a desenvolver a súa actividade compositiva. Empezou a crear primeiro unha banda de música, despois creou un orfeón
e empezou a compoñer. Despois, el, por circunstancias laborais, aprobou as oposicións ao director da Banda Municipal de Ourense e marchou, e as súas estancias aquí, digamos, eran en períodos vacacionais, en períodos de lecer, pero eso confluiu tamén ca existencia naquele momento de figuras, digamos, mecenas que protexeron este valor cultural, esta música, e ao abeiro do casino, que houve un casino en Tribes, dende os anos 80 hasta 1940 houve un casino, pois se desenvolveron varias actividades culturales, empezou el mesmo, incluso tocou o piano neste casino, se desenvolveron actuacións musicais, digamos, o século, final do século XIX de Tribes é un momento onde se creaba lecer cara aos turistas, era unha referencia turística, digamos, no século XIX pode haber, digamos, Tribes podría ser o punto referencial turístico na zona de Ourense por o seu enclave, o seu clima e, sobre todo, porque era un lugar moi recomendado para enfermedades que había no século XIX, como a tuberculose, moita xente viña aquí, veraneaba, pasaban uns días, estamos rodeados tamén de zonas con augas quentes, con caldariums, Castro Caldelas, etc., que iso provocou que esta zona fora unha zona de moito turismo e, ademais, eso, a existencia de moitos personaxes relevantes, desde o punto de vista, sobre todo, político e económico. Como empezou Félix a tocar a gaita? Foi por recomendación de Ricardo Curtier ou foi por que lle gustaba? Como empezou a tocar? Félix empezou, digamos, por recomendación de Ricardo Curtier. El tocaba na banda e tocaba a flauta, a digitación da flauta é moi similar á da gaita e, polo tanto, era dos mellores flautistas que tiña a banda e Ricardo pois incitoulle a que probara a tocar a gaita. E iso naceu sobre todo porque uns anos antes, na década dos 80, entre 84 e 86, que foi unha historia oral que nos chegou a nós, nunha das festas do Cristo, os nenos que estaban na banda de música foron a ver unha actuación do gaiteiro da Ventosela e isto provocou que en Félix xurdira, xa incitado polo seu director, xurdira o desexo de ter unha gaita. El adquiriu unha gaita, a dificultade que tiña, porque pertencía a unha familia labrega, e naquele momento non sobraban os medios en ninguna das familias labregas, e empezou a traballar moitísimo sobre ela, e empezou a ter, digamos, un traballo xunto co director, que compoñía cancións para eles, e aí xurdiu, digamos, Félix é a pedra angular dos 30s, porque era, digamos, o mellor músico deles. E a partir de aí, bueno, empezan esa simbiosi do director compoñendo temas para eles e eles mismos e empezan a actuar en diferentes festas e, sobre todo, a fama que empezan a adquirir é por diversos xogos florais nos que participan na década dos 90, 1890, e unha serie de actuacións representativas en festas de Galicia, en Lugo, en Santiago, e despois xa saen fora, van a Bilbao, van a Madrid, chegan a tocar na coroación de Alfonso XIII. Alfonso XIII é coroado rei en 1902 e invita a diferentes agrupacións musicais de diversas das rexións, naquele momento rexións de España. E iso lle diu, digamos, un recoñecemento á súa corta trayectoria naquele momento, pero, sobre todo, un gran impulso e moitos centros galegos de Cataluña, do País Vasco, incluso despois de América, sobre todo de Cuba, empezaron a querer levar os 30s para as festas da reunión dos diferentes galegos da diáspora, digamos. Como se disolveu o grupo? Bueno, o grupo disolveuse non por desavenencias, por idade. O grupo disolveuse nos anos finais dos 50, mediados dos 50. Eles xa eran maiores e, bueno, pois claro, aos últimos anos, aínda que el tocou hasta os 80 e pico anos, pero xa os últimos anos, pois, por eso, eran maiores, deixaron de tocar, pero iban a tocar de vez en cuando algunha festa da comarca. Foron a Cova nos anos 54, foron a diversas festas de por aquí. O que pasa que esa actividade tan frenética de festas en Galicia que tuveron nos anos 10 e 20 e 30 xa non a mantiveron nin nos 40 nin, por suposto, nos 50. Eles estuveron na maior parte das festas de Galicia. Podemos decir que era a panorama da música galega da época e recorreron un montón de festas, a súa fama foi moi grande e, sobre todo, quedou na memoria colectiva entre toda a xente de que os 30 como unha lenda en torno a eles, é dicir,
unhos gaiteiros non recoñecidos hasta fai uns anos do ámbito, digamos, da musicoloxía ou non estudiados, ahora se empezan moitos estudiosos e músicos e musicólogos empezan a estudialos, pero sobre todo a gran memoria dos 30 é esa memoria colectiva de toda a xente que recordaba as festas da súa infancia ou da súa mocidade escuitando música dos 30. Bueno, ti és moi novo, pero ao convivir aquí en Trives terás escoitado a xente maior, sobre todo, falar deles. Como influíron aquí na comarca os 30? Bueno, os 30 influíron moitísimo, primeiro porque posibilitaron que moitos povos, parroquias e lugares que precisamente non se podían ao mellor permitir ter unha orquesta ou un grupo pois porque eran poucos veciños ou porque non había medios económicos, eles foron a amenizar un montón de festas. Entonces quedou, son valorados porque eran os que iban a facer a festa a todo o mundo. E en segundo lugar, porque fora da súa vida como músicos foi xente moi traballadora, foi xente que non tivo como única actividade a música, e entón todo o tempo que dedicaban á música era un tempo que lle roubaban a súa vida e lle roubaban a súa familia. De feito, aquí estamos na casa de Félix. Félix pasou un montón de horas nunha galería que está aquí na parte de atrás, que non se conserva, bueno, está restaurada, non se conserva tal como era, pois nese corredor da galería pasou horas e horas e horas ensayando na gaita. De feito, cando vemos a gaita, vemos o gran desgaste que ten ese punteiro de horas de traballo sobre el e, sobre todo, o orgullo, a gran memoria de é o orgullo dos triveses de ver que unhos veciños que tiñan certas nocións musicales, pero non tiñan os estudios musicales que se poda ter hoxe, por exemplo, que tiveron un gran mestre, eso sí, a Ricardo Curtier, chegaron a levar o nome de Trives non só por Galicia, sino por España, e incluso ir á casa de Galicia da Habana, e iso é unha gran honra. Digamos, podemos decir que os 30 son as figuras, digamos, colectivas ou de máis recoñecemento colectivo entre toda a xente. E hoxe teñen unha calle no pueblo, teñen un monolito, un monumento, e moitos músicos galegos de hoxe en día, cada vez que coñecen algunha canción ou algo dos legados dos 30 quedan abrallados por o que eles fixeron no momento en que fixeron e veñen a gravar pezas deles, a buscar temas. Levou un gran traballo en recopilación destes temas Juan Carlos, que foi o que recuperou todo o legado xunto con Gonzalo, o último dos 30 que viviu, digamos, o que viviu hasta máis recentemente, e que conservou gran parte desas partituras. E, digamos, os 30 son o gran emblema musical destas terras xunto cos trabazos de Castro Caldelas. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gustou, dalle o like, suscríbete ao canle, visita as nosas redes sociais, visita a nosa página web e, como sempre, vémonos no próximo vídeo.